Os bares e as terrazas abertas, unha imaxe única na comarca do Salnés e que só pode verse na Illa da Arousa. O Concello Insular mantén unha baixa incidencia de contagios con 7 casos activos e elude restriccións. O único que nos diferencia de máis é a apertura da hostelería, é dicir, que están abertos os servicios non esenciais. E a mobilidade pois se nos reduce un 100%, porque, como todos sabemos, os contactos e as mobilidades entre os concellos da Mancomunidade do Salnés, da comarca do Salnés, é moita, non? Sempre foi moita. Entón, ao quitar esa posibilidad, pois sí que nos limita moitísimo a nosa vida diaria, non? Para a veciñanza é unha sorte a pouca incidencia do virus na vila, pero lamenta non poder moverse aos municipios próximos como Vilanova, Cambados ou Vila García. Como non podemos salir a ningún sitio do Salnés, pois estamos aquí dentro e pouco máis. E a veces é un pouco complicado, porque aquí hai moitos servicios que non tenemos. Nós somos os que estamos confinados, que non podemos ir ni a Vila García, ni a Cambados, ni a Vilanova. Home, que estamos máis encerrados que os que están restringidos, porque nós non podemos salir e todo o mundo por aí sale. Os sitios que non estén pechados, mira, a Vilanova xa non podemos ir, que está pechado, a Villa García tampouco. O que se agradece a veciñanza da illa é poder ter aberta a hostalería. Que estás contenta porque sigues trabajando, pero bueno, sabemos que na mitad dos compañeros non poden abrir e é un pouco complicado. Foi unha suerte increíble porque é un traballo máis que vale moito para nós. Bueno, eu creo que supón moito, porque si vedes, as terrazas están sempre cheas e a xente gustalle moito ir aos bares. Home, se non basta aburrir na casa. Vos que podes ir tomar un viño, un café ou que che vai ben. É o único bo que nos queda, ir tomar unha copiña e charlar un pouco. O que non falla na illa é o seu humor a hora de buscar unha explicación para a pouca incidencia do virus no municipio. Somos algo especiales, creo eu, do puente para cá. Creo que somos especiais. O virus ten que cruzar o puente, diz que para alá. É que somos moi bosos da illa, por eso non nos ataca o virus. Somos xente boa e o virus vaise. A pesar dos bos datos, dende o Concello piden á veciñanza que non se relaxe, que teñan en conta que a situación na comarca é moi preocupante e que extremen todas as medidas para evitar que os casos vayan a máis.